flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Voo nocturno. E hoxe alégrame moito estar aquí, nesta colmea na que nacemos a súa maxestade e máis eu, para engadir un chanzo máis neste longo período de colaboración. E así, con este néctar, selamos o acordo entre as nosas colmeas para compartir as flores novas e os campos novos de colleita en armonía e segundo as necesidades que teñamos. As nosas abellas poden colectar agora pola e máis néctar. Esta cerimonia estáme dando moita As fame. poden desenvolverse Vou coller algo para comer das mesas de aí fora. Querida irmá, espero que esta colaboración entre as nosas colmeas sirva de exemplo para todas as outras colmeas, de xeito que nun futuro que espero non sexa moi Maia, distante, a raíña ten unha poidan misión para cerrarse ti. novos A ceremonia acordos estáse entre demorando e colmeas ti é a das única abella que sabe orientarse á noite. Podes acompañar a súa irmá de volta á colmea. Sí, señorita Cassandra, pódelle dicir á súa maxestade que conte comigo. Grazas, Maia. E así, sen máis que dicir, convido a miña irmá a compartir comigo o néctar da amizade. Pero... onde vai Willy? Maia, a ese amigo teu voulle dicir un par de cousas. Ajá, teño que ir avisalo. Hola! Ei, mirade! Ei, vistes a Willy? Sí, vímolo. Genial! Sabedes onde está? Non o sabemos. Ai. Willy! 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 Oh. Oh, é o meu amigo Elidi! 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 Maia! Hola, Maia, como estás hoxe? Que faz aquí? Cría que os vagalumes só saían á noite, por iso tedes luz? Sí, pero tamén a podemos usar durante o día, aínda que non se vexa. Sabes, mudeime á charca con amigos e parentes. Vennos visitar un día, Maia. Será un placer, Elidi. Oh, a miña misión! Willy! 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 Onde estás, Willy? Willy! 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 Willy, onde estás, Willy? Oh, xa case é noite. Espero chegar á casa a tempo. Diso encargueime eu. Coñeces a Maia? Ben, pedinlle que vos acompañe o teu garda e a ti. Oriéntase moi ben á noite, dorme fora e coñece a pradería mellor que algunhas abellas as súas celas. Pero onde poderá estar? Maxestade, canto antes saiamos, máis probabilidades temos de chegar antes de que anoiteza. Coñezo o camiño perfectamente, non se preocupe. Oh, grazas pola túa velliña, pero ten razón o meu garda. Habemos chegar ben. Un bico. Oh, estás segura? Non te preocupes. Grazas por todo. Coídate moito e sé precavida. Willy! Onde estás, Willy? Oh! Estás aquí. Ah? Estate
buscando a xefa e parece moi encabuxada. Pero a xefa... Teño que marchar. A raíña deu-me unha misión. Espero que non a fixase agardar moito. Willy! Maia, agarda por min. Oh, Maia, por fin. De onde ves? Desculpe, maxestade, pero... Oh, xa se foi a raíña, chego tarde. Temo que chegas tarde, Maia. Non se preocupe, maxestade. Se van polo campo de papoulas, chegarán á casa antes da noite. Pero foron por aí. Oh, é un camiño máis longo. E a culpa é miña. Aínda podo facelo. Se saio agora, podo os alcanzar e guialos antes de que anoiteza. Agarda por min, Maia. Willy, pero á noite tes medo. A verdade é que non quero atoparme coa xefa. E a culpa da túa demora foi miña. Quizáis poida axudarte. Estás seguro de que é este o camiño? Pois a verdade é que non recoñezo nada disto, maxestade. Non sei onde estamos. Sen o sol non sei orientarme. Quizais sexa máis prudente pasar aquí a noite. Queres dicir fora? Fora! Yuhu! Yuhu! Onde está a maxestade? Ai, vaya, non nos imos a topar con esta escuridade. Mira para a lúa. Brilla tanto que podemos ver. Se ti o dis... Ui! Willy, a raíña está aí abaixo. Oh, non! Están demasiado preto da poza. É perigoso estar aí. Ai, Ras, non as oes. Ras! Ras! Que son as ras? Sí, maxestade, esquecera que nunca sai da colmea. Ben, case nunca. Son uns monstros horribles, pegañosos, con ollos enormes, e a lingua, unha lingua así de longa. Ras! Non son ras, meu home. Desculpe, non pretendíamos asustalos. Oh, ti é a velliña da que me falou miña irmá. Maia, non é? A seu servizo, maxestade. E este é o meu amigo Willy. Maxestade. Oh, Maia, crees que nos podes levar ao meu garda e a min a nosa colmea lonxe destas horribles ras? Claro que os guiarei, maxestade. Imos pasar a carón da papoula grande dai para chegar ás dedaleiras. Non sei moi ben, pero á noite notas o recendo. Despois imos andar rosas silvestres. Vense claramente co luar. Oh, non! Que imos facer? Teño unha idea. Agarden aquí por min. Se non se moven, están a salvo. Volvo de seguida. Elidi! Elidi! Maia! Maia, que fas ti por aquí? Nunca vemos abellas á noite. Non hai tempo para explicalo. É urxente. Hai abellas nunha flor rodeada de ras. Podes nos alumiar o camiño? Por suposto, pero vou necesitar axuda. Como o fixeches, Elidi? É o noso sinal. Aia! Vas permitir que me defenda esta abelliña sen axuda? Non, claro que non, maxestade. Berra, onde está? O garda, por que non se move? Boa e sálvate! Non podo, teño moito medo. Rápido, acended as luces e seguídeme.
Rabbit. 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 Vamos, Maxestade. Maia, estás segura de que imos ben? Non recoñezo nada. Sí, dixeches que estábamos chegando. Sabía que non podía confiar nunha abella brava como a ti. Retiro todo o que dixen. Pódese fiar un das abelliñas bravas. Grazas, Maia. Grazas, Willy. E grazas, queridos vagalumes. Podedes estar seguros de que lle falarei a miña irmá dos vosos esforzos. Será unha honra que quededes na nosa colmea ata mañá. Se a colmea chegamos, a raíña xa está a salvo. E é a hora da cea. Willy, non te burles, todas esas emocións deronme fame.